Ola, boas tardes a todas e a todos. O meu nome é Alberto Suras. Bueno, o nome é un pseudónimo literario que utilizo, que é unha fusión das dúas iniciais do meu primeiro apelido, Suárez, e o remate das tres últimas, que sería As. Aí sale Suras, un nome que a veces me preguntan moitas veces de onde ven, ¿no? Entonces isto, en algúns sitios de Galiza, unha sura, unha suriña, utilízase para denominar a unha pomba. Entón eu collín ese nome porque me pareceu moi axeitado, e aparte de amar a natureza e o medio ambiente, pois aí quedou ese nome. O curioso desto é que eu nací en Montevideo, meus pais estaban ali emigrados, retornei a Galiza con 4 anos e medio, esta é a miña verdadeira patria. Como decía Antonio Machado, non é de onde abre os ollos á luz, senón onde abre o corazón ao amor, e ese é o meu caso. Sempre me expresei en lingua galega e sinto realmente de corazón. Meus pais me inculcaron esta lingua porque, ben, nos estudios, na universidade, eso non tiñamos galego, non se explicaba galego, e entón a base de escoitar os meus pais, xa de pequeniño, miña avoa, toda a miña familia que é da Bisbarra de Bergantiños, e logo de ler moito, pois foi utilizar sempre esta lingua e defendela a morte, non? Rosalía de Castro, Eduardo Pandal, sobre todo Celso Emilio Ferreiro e Manuel María, que foi o meu padriño literario, son os meus referentes e os que teño sempre. Sobre todo Manuel María o levo sempre no corazón, e este onde este, pois, que saiba que eu sei que hai outros compañeros que tamén o fan, é un referente e un vieiro que seguimos a cotío, non? Dos meus traballos, a última publicación miña é a que se editou por edicións de Trifolio, este libro homenaxe ao 800 aniversario da refundación da cidade da Coruña, a Coruña, a luz das letras, onde intervimos alrededor de 70 autores, incluído Alfredo, que está por aquí tamén. Pois esa é a miña última aportación, non? Bueno, coautor, como outros, un libro colectivo, non? Sobre os traballos que estou desenvolvendo na actualidade, que vou a desenvolver no futuro, pois, bueno, indicarvos que estou a traballar no que é a recuperación de verbas. Eu chamolle verbas, me gusta máis a expresión verbas que palabras. Palabras con memoria, que é un proxecto que saiu no Galeusca 24 en Mondoñedo o pasado ano 2007. Aí surdiu esa idea, leixantando en Mondoñedo, Isidro Novo e algún máis que estábamos ali, e dimos, oye, vamos a facer algo para recuperar esas palabras, esas verbas, esas expresións que están esquecidas da abondo, non? Bueno, estou traballando neso, levo recuperadas pola miña banda no que é a zona na Bisbarra de Bergantiños, que é o que eu estou recolletando, pois alrededor de medio cento levo. E nese proxecto bastante interesante, xa hai alrededor de 500 palabras, non? Pois hai xente como Marcos Seixo, Xulio Valcárcel, Xavier do Campo, Anxo Tarrío, bueno, non vou a decir todos, son moitos, non? Entonces é bastante interesante. Por exemplo, no periódico de hoxe, no suplemento de culturas da Voz de Galicia, todos os sábados, ou case todos, sale un apartadiño donde ven isto de palabras con memoria. Pois hai unha palabra curiosa que eu recuperei e que se utiliza bastante, non figura nos dicionarios. Eu agardo que case todas estas palabras se podan incorporar, que é librar a boria. Librar a boria, eu puxen aí un pequeno exemplo, que, por exemplo, vai un paisano, os pescadores a utilizan bastante, que colliches algo, si o 4 maragotas e un pinto. Bueno, libraches a boria, indicando que acadaches o que estás a facer, non? E así multitude de palabras fermosas, de maneira que nese proxecto estou traballando e seguiremos recuperando palabras. Tamén estou traballando nunha cuatriloxía poética sobre cidades que influíron e influen na miña experiencia vital, nas miñas vivenzas, non? Entonces, tamén estou preparando esa cuatriloxía poética que, bueno, se irá saindo pouco a pouco. E tamén estou desenvolvendo unidades didácticas virtuais aplicadas ao ensino. Xa levo 2 feitas para poñelas na web da asociación, que é unha dedicada a Agustín Fernández Paz, que se leva por título Contos e Flores, e a segunda a Xosé María Álvarez Blázquez, unha persona extraordinaria e que deberíamos de ler e de seguir polo que fixo pola nosa cultura, non? E tamén lle fixe unha unidade didáctica que leva por título A Roseira dunha pega rabilonga, en honor a 2 das súas máis coñecidas obras, non?
E, bueno, eso que estou facendo, aparte de dar clases como profesor de informática que son, e o tempo que me permita escribir, non? Que non é moito. E, bueno, xa remato, xa para non alongar máis, decir que eu, dende logo, mentras teña un átomo de vida, vou a seguir traballando por esta terra, loitando pola cultura desta terra, falando esta lingua, a pesar do aballamento e de todos os ataques que está a sufrir últimamente. Mentras teña, repito, vida, seguirei loitando. E se algunha persona que fai isto, de logo, esta lingua vai ser infinita, nunca vai a desaparecer. E só decirvos aquela frase de Hendrix, de Howard Hendrix, que dicía que a ensinanza que deixa pegada non é a que se fai de cabeza a cabeza, senón de corazón a corazón. Un saúdo para todos. Gracias.